O caso da desaparición de Diana Kerr, a moza de 18 anos desaparecida na Pobra do Caramiñal o 22 de agosto, podría dar un xiro tras as últimas testemunhas aparecidas. A investigación da desaparición de Diana Kerr poderia ter un novo rumbo tras as últimas declaracións de testemunhas que afirman ter visto unha moza de características similares á moza madrileña desaparecida o 22 de agosto en a Pobra, segundo publica o xornal La Voz de Galicia. As novas testemunhas apuntan que aquel 22 de agosto, arredor das tres da madrugada, viron unha moza con parecidas características chegar nun vehículo con tres individuos e logo subirse ao vehículo do outro home que estaba estacionado no porto de Taragoña. Pouco máis se sabe sobre isto dado que as testemunhas aparecidas agora marcharon minutos despois do lugar. Cabe lembrar que é precisamente nesta zona onde se perdeu a sinal do teléfono móvil da rapaza. O pasado 9 de setembro, preto dun cento de asentes da Garda Civil realizaron unha búsqueda exhaustiva neste lugar e arredores, de cuso resultado nada trascendeu. A investigación prosigue baixo segredo de sumario. A suiza encargada da instrucción do caso dende de o sulgado de Ribeira María de las Nieves del Corral foi destinada agora a Betanzos, polo que será unha nova magistrada a que se encargue de continuar co caso. Faltan tres días para que venza o segredo sumarial que podería prorrogarse.